Ola, neste vídeo vou vos presentar o meu novo proxecto que prometo que vai ser o último. Vai ser o último ata que se me ocorra calquera cousa nova. Pero en principio é o último. Así que, en que consiste? Pois moi sinxelo. Vou estar facendo directos moi habitualmente na miña nova canle de Twitch. Que é Twitch? Unha aplicación moi similar a YouTube, coa única diferenza de que non hai retardo no chat e a comunicación, polo tanto, é moito máis fluida e instantánea. Así que, desta volta vou ser eu quen che pida axuda a ti. É moi simple. Descarga a aplicación Twitch no teu teléfono móvil, busca o meu nome, Pablo Rodríguez Vila, nesa aplicación e pulsa en seguir. Dese xeito estarás seguíndome en Twitch e polo tanto cada vez que entre en directo o móvil notificarate e poderás preguntarme o que queiras. Por suposto, Twitch tamén ten versión PC, así que se prefires seguirme a través dun ordenador, deixoche a ligazón aquí na descripción. Iso sí, non só resolvo dúbidas, xa que tamén falamos, como ides ver a continuación, de moitas outras cousas. Así que, sen máis, deixo-vos un resumo dun dos directos que fixen xa na miña canle de Twitch. Espero que vos guste e espero tamén, por suposto, vervos na canle de Twitch. Ola, boas tardes de case venres. Case, falta moi pouco. E como mañá é venres, pois vou empezar desvelándovos aquí un secreto que vai ser que trae mañá o recordatorio do Telegram de todos os venres. E nada, hoxe en principio non tiña pensado conectarme, pero é que tiven aí un acúmulo de preguntas que digo, voume conectar porque seguro que alguén pregunta algo. E, por exemplo, Lola xa está preguntando algo. No CADP saen todos os centros de Galicia. Sí, no CADP, non é que saian, Lola, no CADP podedes pedir todos os centros de Galicia. Aquí no CADP, vale. Liliana, ahora que non me ve Pablo Rodríguez Vila que está en Twitch. Castro Vila. Como é posible que sempre me den en centros que non pido? Castro Vila, antes de contestarche dime se és interino ou interina, ou sustituto ou sustituta, ou se tes destino definitivo ou definitivo, digo, se és funcionario con destino provisional. Así que Castro Vila, contéstame iso porque seguramente interina unos años, sustituto a outros, vale. Mira, no CADP a un interino ou interina nunca vos van dar nada que non pidades. E mentras Castro me responde, digo ya Lola, como puiden ver na orden de adxudicación, os que traballamos por primeira vez este ano, témoslo complicado para que nos den un CADP, non? A ver, Lola, a xente que traballa por primeira vez este ano, na maioría das ocasións, teno complicado, pero dille iso a xente que traballou o ano anterior a este por primeira vez, a ver se é posible ou non, porque co que pasou este ano houve moita xente que tivo interinidade cando o ano pasado empezou a traballar. Todos sodes interinos sustitutos, da igual. Non hai diferencia, xa isto xa expliquei algunha vez tamén, non hai diferencia entre interino e sustituto nas listas. O que hai diferencia entre un contrato de interinidade e un contrato de sustitución. De nada, Antón. Que tal che vai? Mirei o teu vídeo sobre as permutas e visto que os prazos para as que nos deron a definitiva son en xullo, non temos que tomar posesión primeiro no novo centro antes de pedir a permuta, ou só é pedila pola sede electrónica a partir do 15 de xullo a pista. Hai que tomar posesión os que vos deron destino definitivo, é dicir, se alguén me está vendo que irá permutar e lle deron destino definitivo este concurso, tomade posesión antes do 1 de setembro e despois permutade se queredes, pero tedes que tomar posesión no vosso centro. Hola Pablo, agora que Liliana non me ve que anda polo Discord, crees que se animará a poder directo sobre o CADP? E de feito, veña, voulle mandar xa a mensaxe agora mesmo. Aquí en directo no Twitch, a ver. A ver, Liliana, que estánme aquí pedindo no Twitch petición popular que tens que facer ou estar polo menos no directo do CADP. Así que, por favor, ríndete á petición da xente, estén comigo. Non che custa nada poñer a cámara e que te vexa públicamente a xente. Non te comen, mas son moi agradecidos esta xente que anda nas redes sociais, xa sabes. Así que anímate, muller. Anexos, vou a anexos, vale? Aquí en anexos tedes os centros e localidades de primaria, o que ides ter son os códigos tamén, e centros e localidades de secundaria, vale? Eu vou ir aos de secundaria, que estou máis familiarizado.
E aquí, Lola, e o resto que estades vendo, xa que hai alguén vendo, que eu nunca sei, o sea, alguén hai porque estás falando, parece un tren coas veces. Mira. Isto vou non explicar cando sexa o directo do CADP, sexa eu ou Liliana. Aquí sería onde poñedes o código e despois dades aquí a aplicar e xa vos pasa o código para aquí. Isto idelo ver cando faiga en directo, que é moito máis sinxelo. Ah, vale, estaban aquí xa. Á dereita das afíns están as provincias. Fixadevos que eu non as teño marcadas. Eu non as teño marcadas porque só quero que me dean nos centros que pedín en peticións. Bueno, penso que o puxen ben. Estáse preparando o Raiz. Vale, ímonos 9 espectadores para ali, 10 espectadores, 11 espectadores. Non sabía que me estivese vendo tanta xente, para ímonos agora mesmo para a canle do rapaz este que está estudando, así que por favor, poñémoslle no chat todo o mundo, poñédelle o profesorado está contigo, veña.